foi un pouco de maneira conxunta, a idea así principal foi elaborada por Xanela e despois nosotros os de Arpo intentamos colaborar, axudar, sobre todo na parte máis técnica, as zonas máis pequenas, os detalles. Sempre en Xanela nos gusta colaborar en todas estas iniciativas que se realizan e bueno, ademais de fomentar esa integración, pois axuda a que eles melloren as súas habilidades, as súas capacidades motoras e a súa expresión artística.